Era visto. A gaita. Non lo vas a coller? Ei! Non vas a coller o teléfono? Que queres, ó? Teléfono! Sí, ei, Pirulo, que pasa? Sí, sí. Sei que carallo escoitará este rapaz. Ya ves. ¡De capo! Non hai Dios que o aguante. Un segundo máis con eses chismes na orella e quedo xordo para a vida. Eses son os ruídos que lles poñen aos presos en Guantánamo para torturalos, Pero o carallo que o meu Kevin José é a música que lle gusta, non? O sentido musical estáse perdendo. Claro. Eu xa non pido que lles guste a música clásica, as rancheras e os boleros, pero, polo menos un pouquiño de amor pola música daqui, da terra. Non é que non lles guste, home, é que non a coñecen. Ou ti crees que a pillaría ve a Lalá o Luar? Non ven? Es que a chavalada non sabe o que é unha gaita. Non o sabe. Mira, aí o tes. Cómpralle unha. Como aquí? Gaita. Se queres que teu fillo aprecie a música de toda a vida, non hai nada mellor que facer o gaiteiro. Aí falaches. Ás veces tes a solución aí diante dos fociños e pensas que a ves. Que gran idea. Non vos vou negar que ter un gaiteiro na familia me fai unha ilusión bárbara, Enche-me o peito. Kevin, mira o que te traio. Que? Un regalo. Que? Como que é? Unha gaita, home. Para que quero unha gaita, papá? Para que vai ser? Para darlle saída a ese gusto musical que ti tes. Pero que vou ter o gusto musical, papá, pero... Claro que si ti tes talento musical, ben se che ve. Pero é o talento, pero ainda por riba unha gaita. Veño, era o que me faltaba. Ti tamén? Que? Chico, traeme unha gaita. Hai que fastidiarse. En vez de traeme unha consola nova, traeme unha gaita, o tipos. Para non falar do que ligan os gaiteiros. Que dis? Como? Non o sabes? Non. Gaiteiros levan sempre detrás unha horrista de chavalas criminal. Que va? Nas romerías, nas verbenas, nos botellóns tamén. O que toca a gaita triunfa. Eso foi sempre así toda a vida. Pois déxame probar. Veña, Veña. déxame probar. A ver, Sopra aí, veña. como é? Oye, Claro. Sopra aí. Quietos aí, Está empezando. Tempo ao tempo. Non lle pidas o primeiro día a muñeira de chantada porque non che toca, nin unha jota. Paciencia, Isto pide paciencia. Xa parece que vai mellorando, non? Que vai mellorar, Moncho. Somos nós que nos vamos a facendo este inferno. Que dis, muller, que dis, non exaxeres. Va, xa verás, como nun par de días isto parece berrojueto. Será o instrumento propio de Galicia. Será o que queiras. Pero escoitar unha gaita todo o día faise duro, Ás veces faise moi, moi duro. Xa está, xa está. Non aguanto máis, Moncho. Non aguanto máis. Vai ti alá. Porque se vou eu, meto a gaita polo... Xa vou eu, tranquila, xa vou eu. Tens que sair aí, Moncho, e dicirlle que pare, porque como saia eu... Xa irei, Lucí. É matarlle a ilusión que ten a pobre criatura. Moncho, pero en vez que teño barbaleiro, home, que en toda a mañá non cruzou un alma á rúa. Si que era hoxe, home, que día de feira. Encerrou na casa, carallo. É que os moinantes xa se queixaron varias veces, que lles está espantando a clientela, Moncho. Carallo, bueno, sabrán os moinantes de música galega. Eu marcho que vou traballar. Un domingo. Teño un domingo, que pasa? O domingo de feira abrimos. Veña. Non tiña nada que facer no choio, Pero ali polo menos non se escoitaba a puñetera gaita. Moncho, non sexas blasfemo. A gaita é o son da nosa terra, é a alma da música galega.
Eu escoitar unha gaita e entranme ganas de chorar, porque xa vexo as rías cos barquiños, os pinos verdescentes. Vamos, é prácticamente imposible que unha gaita soe mal. Fágame caso, don Anselmo, que sei de que lle falo. Non, ti non sabes do que fala. Non hai ningún galego ao que lle moleste o son da gaita. E moito menos un domingo. E moito menos na hora do vermú. E máis, quero que collas o rapaz e que veña agora mesmo aquí a tocar a gaita. Non, por favor, non me pide eso, por favor, eh? Moncho, non te estou pedindo. Que veña agora mesmo. Nunca se sabe. Don Anselmo estudou solfeo e ao mellor é quen de apreciar ese ruido que o meu fillo lle saca a gaita. Veña, galego. Toca unha que sepamos todos, unha coñecida. Va, entón, veña, vou tocar entón unha versión que teño eu da Carolina. Oh, Carolina, fantástica. Unha das mellores pezas do folclore mundial. Adiante. Metíaseche por dentro, como se fose un taladro ca broca do 15. E claro, ese ruido tan espantoso saca o peor dunha persoa. E as gaitas son caras, non? Carísimas. Outra non che podo comprar, fillo. Eu mesmo, eu facía pola ilusión que che facía, papá. Moitísima, non o sabes ti ben. E tua nai? Tua nai estaba encantada. Sí. Vai levar un desgusto ao pobre. Eu mesmo, eu non creas que teño moito oído pa música. Claro que dixo. Ti tes un talento fora do normal. A culpa xa foi miña por intentar meterche un instrumento tan complicado como a gaita. A gaita é moi puta, moi puta. É iso que xa estabas collendo o tranganillo, eh? Agora tanto ten, agora xa está. Deso nada. Deso nada, eh? Non se pode desperdiciar a tua ilusión pola música. Sabe o que vas facer? Que? Vas ir onda Marcial, o director da banda, Ah, sí. e vai dicir que che meta así nun instrumento máis acorde que a tua personalidade. Home, non sei... Sí, sei eu, faime caso. Vas onde el, pídelle consello que el ha de saber apreciar o teu talento e as túas cualidades pola música, vale? Vale. Veña, veña, reando, tobe. Pero, pero como non se me ocorrera antes? A gaita ten que ser o instrumento máis difícil do mundo, home. Que sopla por aquí, que se apreta por alá, dalle os dedos por acolá. Se me dixo un violín, un violín, que é como a calcetar, por Dios, se fai no calquera, Ou un piano que é estar todo o día sentado, ali deitado, abandonado, movendo os dedos. Home, por favor, non fai falta nin graduado para iso. Bueno, xa estou vendo, as cintas ali na gasolinera, e no bar, o meu Kevin tocando piano, o Richard Clayderman de Lameiro, en clave de re. E despois de estar ali probando un montón de tempo ese instrumento, díxome Marcial, o director da banda: Kevin, teño un instrumento perfecto para ti. E na por riba, sabes que é o mellor? Sabes que é o mellor? Sábelo. Díxome un. Vai ensayar, É que é un saxofón, un violín, unha flauta. Espera. No cativo. Ese contento, recobrou a ilusión. É unha maravilla. Mira. Que me dixo Marcial, Díxome: Kevin José, ti estar feito para tocar o tambor. Era visto. Non podía imaginar nada peor co da gaita. E mírate. Sou igual de mal, pero polo menos ten algo máis de futuro. Mira ti, Manolo. Que Manolo. Manolo do bombo.
Toca igual ou peor que a Kevin. Pero mira, aí o tes vivindo da música, a corpo de rei, en Suráfrica, un mes enteiro. Habitación paga.